O CEIP Pena Corneira enmárcase no corazón do Ribeiro, nun medio natural rodeado de árbores autóctonas e afastado de ruídos e contaminación que soportan as cidades. Está dotado de aulas espazosas e ben equipadas, e instalacións deportivas exteriores e interiores totalmente renovadas. Cóntase cun profesorado con destino definitivo na súa maioría, onde se aposta por unha educación de calidade e personalizada acorde coas características do centro e do seu entorno. A través do Concello de Carballeda de Avia e da AMPA do centro, ofrécense actividades extraescolares ao alumnado. Entre elas, destacan as clases de balonmán, clases de natación e un curso de inglés no propio colexio. Así mesmo, a comunidade educativa está en continua evolución grazas ao fomento da participación das familias en diferentes actividades propostas polo centro, eventos deportivos, culturais e festividades tradicionais galegas que realizan ao longo do curso. Conta, ademais, con servizos que o distinguen como comedor escolar de xestión propia con cociña propia, axudas municipais anuais de 100 euros para todos os alumnos e alumnas do ciclo de infantil en concepto de material escolar, servizo de madrugadores dende as 8 da mañá ata o inicio da xornada escolar e servicio de concilia dende o remate da xornada escolar ata as 8 da tarde. Todos estes factores descritos fan do CEIP Pena Corneira unha opción educativa inmellorable na contorna do Ribeiro. Contacta con nós e solicita información sobre a reserva de praza no centro. Esperámoste!